pois nace a raíz de que se me dá por tocar a triquitixa e empecé eu solo tal e quedei con Alberto na súa casa que tiña un caixón e tal e conseguimos empezar a sacar un sonido peculiar. Gustounos como un pastor a triquitixa máis no caixón e a partir de aí, bueno, tamén coñecíamos a Alberto Maceiras, lle pegamos o toque e, bueno, naceu un pouquinho a partir de aí. A mí me dixeron de tocar a gaita, pero, bueno, eu visto que a cousa era unha cousa un pouco original e novedosa, pois decidí, bueno, en vez de meter a gaita, vamos meter a gaita electrónica, que ademais teño a posibilidade de cambiar de tonalidade estas cousas, e aí naceu un pouco. Meses máis tarde chamamos a Óscar, que xe non está, Óscar Paiceiras, e meteu a guitarra acústica. Bueno, pois realmente nos levamos un meses antes xa do 2000 ensaiando nos os tres, tíamos xa un repertorio máis ou menos feito e foi cando entramos depois, pois, cando necesitamos un pouco máis de armonía, metimos a guitarra acústica dos Carpanceiras e foi realmente cando xa empezou todo o lío do Covid e cando estamos xa casi listos para tocar, pois nos frenou un pouco a cousa. Superamos a primeira ola, veu a segunda, veu a terceira, entre olas fomos ensaiando algo, pero bueno, ao final o que nos faltou foi debutar ante o público. Bueno, supoño que na comarca de Ferrolterra será algo similar ao que ocorre no resto de Galicia, non? Quizás non estamos en momentos tan bons como nos 90 ou principio do 2000. O boom este que hubo a finais de 90, a principios do 2000, parece que se frenou un pouco, siga habendo, home, grupos novos, moito grupo que desapareceron, pero, bueno, eu penso que tamén realmente ahora o que está moi de moda, dentro do fole, sobre todo, é moito o mundo da música tradicional, das foliadas, moita xente maior que se está metendo ahora, antes eran os nenos pequenos que se metían en escolas de baile, en escolas de música, ahora hai moita xente maior que está meténdose aí, eu penso que o que está ahora de moda, dentro da música folk, tanto pues, na comarca, polo que vexo eu, como no resto de Galicia. Pois nos tres vimos da música tradicional claro, ter o timbre, o sonido peculiar da triqui, pois o que intentamos é mezclar un pouco o sonido de temas tradicionales gallegos con ese aire que lle dá a triqui, que queremos que é un pouco distinto a... O aire vasco. Sí, bueno, tamén somos admiradores bastante da música vasca, a nos chegou xa desde pequenos, pues, por decir referencias, por Kepa Junquera, e xa Kepa Junquera nos seus inicios metía gaita tamén, facía esa mezcla de música galega e música vasca, eu penso que nos impactou bastante e é unha das nosas referencias. Bueno, máis que próximos, a idea é por hora botar a andar este, non? Que aínda non tivemos oportunidade polo Covid. Debutar dunha vez, arrancar. Causas ajenas, digamos, a nós, pois poder arrancar e debutar. Tocar en directo, que a grabación está moi ben, pero o noso forte creemos que é o directo, é o máis divertido. Pois, home, por suposto, vivimos a 51 km de Ortigueira, e xa desde pequenos incluso os tres íbamos xa na mesma pandilla, levamos moitos anos indo. Sí, íbamos unha pandilla aparte moi grande, joder, de xente, pois, oi, vai ser un gustazo para nós e máis para tamén pensando en eles. Sí, a verdade é que tantos anos vendo grupos aí arriba vendo os grandes, a Opín, as Olas, a Kepa, e, pois mira, ir agora e que a nosa xente esteña abaixo, pois, vai ser un placer. Bueno, pois hai que reconocer que Ortigueira naceu a raíz do Festival Intercéntrico de Lorien e penso que vai ser máis parecido que nunca, porque vai ser un festival que vai durar a semana inteira. Nos tuvimos a sorte de estar varias veces no Festival de Lorien e Ortigueira, pois, bueno, ahora que vai ser unha semana inteira, a xente penso que ten ganas. Sí, vai ser... Quero pensar que temos todos ganas, non? De volver a festivais e disfrutar un pouquiño. E esos 8 días esperamos que sexan increíbles. Que menos que animar a toda a xente a que veña ao festival máis longo da historia de Ortigueira. Nos xa tamén como fans estamos
desexando estar tamén entre o público e animamos a todo o mundo a que veña.